xa hai bastantes anos, seguindo outras revistas, o Litoral Norte, despois a Javiera, tamén continuaron con esta actividade, non? Que vou decir, hai aproximadamente 10 anos, aparecía un libro fascinante, Imaxes para unha historia, de André López Willi, que todos recordaremos perfectamente hoxe, durante moito máis tempo, non? Seguiremos recordando. Ese libro que ten un tratamento da imaxe que era o que lle gustaba, non? Centrouse na imaxe, bueno, comentarios apenas fixo, pero era a súa tarefa, ele era fotógrafo e era o que lle máis que apetecía facer e entón así o fixo, non? Logo seguiu máis ou menos esa época Redes e Peixes, Sotavento, cargara, vamos, Sotavento, Francisco de Sotavento, Redes e Peixes, un libro máxico tamén. Nese caso conta todas as artes de pesca que se usaron en Cedeira ou portos próximos. Conta tamén como os peixes se comportan, como os peixes teñen as súas estrategias de supervivencia frente aos cazadores de peixes, frente aos mariñeiros, non? O sea, o libro máxico que tamén está cheo de fotos antigas, non? Despois aparece como nova música da Amanda Suárez, ou a música local e comarcal, tamén chea de fotos antiguas, e non únicamente de música, tamén hai outras fotos que tamén utiliza. Moitos destes libros, moitas das edicións anteriores a libros, van sempre repetindo algunhas das fotos e introducindo, achegando outras que non se coñecían tanto. Novas non, porque todas son antigas. Logo, finalmente, temos no tema do fútbol o de Camilo Casal. Ben, non sei se me esquezo de algo, pero a idea foi facer acopio un pouquinho de cada cousa, dunha maneira aleatoria, o sea, non houve un plan premeditado no sentido de vamos a facer isto, falta aquilo, a ver, non, senón según as fotos iban caendo nas nosas mans, porque alguén máis prestaba directamente, porque eu entraba nunha página do Facebook, unha página Cedeira maravillosa página, que está chea de fotografías antigas de Cedeira, novas. Hai varios álbumes que se chaman Xente de Cedeira, outro de Cedeira Antiga, está detrás deles Isabel, non sei se anda por aquí, vou para que identifiquedes era o Xarda, que chamamos, que viveu toda a súa vida hasta que se foi para Cariño, non sei se casou a rei ou non, pero bueno, desde ali sigue traballando para nós. E bueno, todo isto decíamos que é aleatorio porque según as fotos me van caendo nas mans, eu, se a foto me parece que teño a quen preguntarle por ela, pois entón esa foto quedaba escollida. Quero dicir que isto é positivo desde o punto de vista de que é práctico, o sea, de que funciona ben, pero é negativo desde o punto de vista de que hai fotos moi boas que eu non pude incorporar porque non atopei a quen preguntarle. Entón, bueno, desde aquí vaya o convite a que todo o mundo que teña alguna foto interesante non a faga chegar personalmente a mí ou a través da directiva da asociación para podernos continuar este traballo. Fotos, hai moita xente que ten fotos, agora tamén nos acaban de comentar, e tamén hai xente que ten moitas lembranzas, entón que nos conta contos sobre as fotos. E falando das lembranzas, quero dicir que todos os que foron contando as súas lembranzas son coautores deste traballo. Todos os que fixeron as fotos tamén son coautores deste traballo. O sea que, se contamos toda a xente que, incluso sin saber, porque aquí hai fotos que son do século XIX, evidentemente esa xente non está. Fotos de un fotógrafo profesional de Ferrolán, Genaro, de un fotógrafo profesional da Coruña, Ferrer, de un fotógrafo profesional francés afincado na Ferrolán, Mocén, están por aquí, pero tamén hai fotos dos nosos fotógrafos de toda a vida,
anos se dedicaron profesionalmente, como Marino Lago, por exemplo, que achegou moitísimas fotos e moitas máis que temos dele a disposición, non? Entonces, ben, o que quero decir é que identificar a quen les fixeron as fotos hasta guardalas é unha maneira de participar, facernos chegar, contarnos historias, contarnos anécdotas, identificar persoas, identificar edificios, identificar lugares, todo iso é necesario estar receptivos, pero é necesario que haxa moita xente disposta a facer esa contribución. Entón, ben, volvo a reiterar o convite a que sigamos todos e todas facendo este labor, porque é unha labor fascinante, non? E ben, o que si tiña interés era en descifrar este título, non? Ese título ben explicado un poquillo por atrás, pero bueno, vou manter a parte de diante e vou sobrepoñer este outro folleto turístico do Concello de Cedeira que fala das xeorrutas, non? Dentro deste folleto hai unha xeorruta que lle chama a dos Catís, que se fai por aquela parte do Santo André, de Teixidelo, por aquela zona. Permitídeme que lea nada máis que un par de líneas. E poderás de tocar rochas que hai millóns de anos se atopaban a 70 km de profundidade ou no fondo dun antigo océano, e que posteriormente foron intensamente deformadas por a colisión de dous supercontinentes, Laurasia e Gondwana, hai 350 millóns de anos. Ben, esa singularidade xeolóxica convirte a Cedeira en un lugar máxico. Si xa era máxico por personaxes, algúns deles que salen aquí recollidos, como Sabino, como Aires de Breixo, como Filucho, como outros que non salen individualizados, pero que están as costureiras, arredeiras, mariñeiros, traballadoras das fábricas de conservas, que si están co seu esforzo, coa marea chegándolles á cintura, chegándolles ao peito, seguindo traballando. Todo iso fai que Cedeira sexa máxico, pero que nós temos esta maxia xeolóxica que nos fai especialmente singular. Entonces, isto foi un empeño persoal que dixen, ese ten que ser o título, entre Laurasia e Gondwana. E ten que ser, ademais, porque esa viaxe, que, como di aquí na contraportada, ilustrada cunha foto fermosísima do Cheda, pois como di aquí na contraportada, esa viaxe comezámola na Antártida. A nosa terra veu navegando entre dúas placas tectónicas e tardou 350 millóns de anos en chegar aquí. Pero a cosa non acabou, porque, como di aquí, quizáis, como decía o poeta, non sexa chegar a porto, senón navegar o seu destino. É que seguimos navegando. Calcúlase que dentro de outros 350 millóns de anos estaremos no Ártico, no Polo Norte. Así que a cuidarse, que o temos que ver.